Operación, pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. ¿E onde foches? Preguntei. Iso non é algo que se poida contar, respondiu. E aí rematou a conversa, non porque non me apetecese saber máis, senón porque o dixo nun ton no que non deixaba lugar a réplica. O resto da viaxe fun mirando pola fiestra, vendo paisaxes, o primeiro coñecidas, despois misteriosas, máxicas, emocionantes. A radio do coche era a única música de fondo, a garulada indescifrable que ás veces facía que Damián botase a man para axustar o dial, prestando atención a algún detalle. 348. 348, cambio. Baixa do coche, ordeou Damián freando en seco. Abrín a porta e saín case sen que o cinto de seguridade desfechase de todo. Abrí o maleteiro e berroume que quitase todo o que había dentro, que viña sendo a famosa bolsa e unha botella cun líquido de cor azul claro. E estaba case segura de que a botella non era, pero collina, porque máis valía coller de máis que de menos. O sentir bater a tapa do maleteiro arrancou de novo, acelerou ata sacar fume das rodas e soltou o freo lanzando o coche a gran velocidade cara a unha árbore. Supuxen que saltaría no último segundo, antes da colisión, pero todo foi tan rápido que case o puiden ver aplastado entre o asiento e o airbag. Case puiden sentir a súa morte apertando o meu corazón. Mais non. Erguiuse como o home varil que era, entre a nube de pó do fin de traxecto. Camiñou cara a min ca seguridade dun heroe invencible, miroume sen piedade e agarrou a botella co líquido azul. Volviu onda ao coche, ca mesma determinación ca que viñera onda a min. Abriu a botella e baleirou o líquido en riba do coche. Corriu e lanzouse sobre min, arrolando polo chan uns metros. Uns metros suficientes para que a explosión do coche non nos alcanzase. Unha explosión seca, sen lume, sen danos colaterais. «Estás ben?», preguntou mentre se sacaba de riba. «Sí», respondín, mentindo por suposto. Non estaba ben por moitos motivos, pero o principal era porque o chan estaba duro demais. «Arriba», ordeou mentre me tendía a man. Non lle debera decir que estaba ben, para que me amosase algo de compaixón, pero como fixera, erguínme. E en canto estiven de pé e viu que non me faltaba perna nin brazo, colliu a bolsa, abriu una e comenzou a quitar o traxe. «A que esperas? Quita o traxe», dixo sen mirarme. Tampouco era para poñerse así, non me decatara de que o tiña que facer, nin de que tiña que levar roupa de recambio, por suposto. Menos mal que o uniforme me quedaba grande e non quitara o pixama para enchelo, que senón... El non. E el levaba xusto para non darme unha alegría. Iso sí, na bolsa levaba de todo. De todo para aquel momento, e de todo para uns días. Lembrei nese momento o que me suxerira de ir á miña casa, e o que lle respondera. Non teño nada que precise. Claro que non, para que ia precisar nada, a saber o tempo que tiña pensado botar por aí, a saber se podería volver á cidade, ou se sabería. Mentre eu divagaba, el colleu os uniformes e metiunos dentro do coche calcinado. Así pensarán que morremos no accidente, dixo ca súa seguridade. Sí, e o que se pode pensar ao ver os uniformes tan, como dicilo, intactos, soltei con moita retranca. Os traxes son inífugos, respondiu botándolle tamén moita retranca e medio sorrindo. Ah, dixo en toda natural, como se non acabase de meter a pata. E agora que facemos? Agora temos que ir a través do monte. Teño por aquí unha brúxula, explicou mentre rebuscaba na bolsa. Pero se temos que seguir o río ten que estar aí abaixo. Seguía eu ca miña retranca. Sí, sí, pero por se lle socorre seguirnos, ese calzado non che moi ajeitado, vanche doer os pés, dixo sinalando as miñas zapatillas de flores. Non, seguro que non, pero... Xa sabía eu que había que ir á túa casa. Mírate, pareces un faro no medio da noite. E non o dicía en plan romántico, eh?